son as 6:31 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, que xa sabedes que nos podedes seguir nas nosas redes sociais, @avoltascoprato, Instagram, TikTok, Facebook, temos aí todo pendurado, podedes seguir as receitas que nos mandades vos, porque os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Pimba, pimba. Ai, que tal? Leva unha tarde Sí. moi de traballar, E non te viche a ti mismo. Porque, sí que me vin, que pasa? Eu vinte bailar, É que? Pois que fixeron un bo traballo soldando chacadera. Pero é soldadura flexible, sí, sabes? parecías un argamboy. Parecía un muñeco destes, verdad? Os que van así. Bueno, Xulio, que sempre se mete comigo, despois queixase de que me meto eu con el, pero ele é así, non sei como está Merche, se viu como bailaba, eu, no programa. Sí, claro que bien. Estilo, elegancia, clase, verdad? Sí, sin lugar a duda. Bueno, señoras e señores, seguramente haxe moita xente que quere saber que é o que imos cociñar na tarde de hoxe, pois imos ver que nos trae a queridísima Celia e Bilal. Veño de Villalba, son Celia. Vou vos contar como fago eu o bizcocho de noces. Un iogo natural, a medida en aceite, dúas medidas de azúcar, 3 de fariña e 4 huevos. E despois remezclo todo e poño no molde. E cando está no molde, poño as noces, a que queira, así bastantes noces. Meto no forno, pois 25 ou 30 minutos, e pincho así con a agulla ou con algo para que a ver se está cocido, quito e xa está. Está riquísimo. Un saludo para todos. Casi. Non xogues ca comida. Non xogues ca comida. Noces. Noces, isto é algo moi de aquí, moi rico, espectacular. Non sei que nos ides propoñer vos, parecido ou diferente a Celia, Merche. A min gustame moito a receita de Celia, a fago ademais moitas veces, a veces con noces, outras veces con uvas pasas, con bebidas de chocolate. É unha receita que emprego un montón. Pero hoxe, xa que temos tantas noces, quería facer un pastel que leve moitísima noz. Entón, quero propoñerlle a Celia que probe esta receita e a ver se lle gusta. Vai ser un noces de pastel, non un pastel Torta de noces, torta de noces, pero con moita noz. Vale. Agardad ahora. Menuda chapa para decir que non vai facer o mismo que a Celia, Vale, é mellor ser como a Xulio Mato. Eu tampouco vou facer o mismo que Celia. Exactamente. Pois, eu vou utilizar as noces, vou nas garrapiñar. Hola, garapiñar en galego. Vale. Garapiñar. Bueno, Repite comigo. Vou utilizar moitos crouchos, como decimos na miña terra. Vou nos garapiñar. Garapiñar, moi ben. Vale, vou nos garapiñar, e despois vou facer unha cremiña. Bueno, vou facer un postre diferente. Faime graza, gústame moito que decides crouchos. Crouchos, hai zonas que lle chaman coucho tamén. En serio? Sí. Pola noz? O sea, Claro, polas noz, noces? claro, estos son crouchos. Isto é un croucho para Un vos? croucho. Gústame. Mira como aprendemos tamén de lingua galega no A Voltas co Prato. Bueno, pois imos cociñar con noces ou crouchos no A Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos para lá. Necesitas crouchos? Teño. Sí, se me teño que poñer a pelalos. Teñoche que dicir unha cousa, Xulio. Dime. A min gústame moito as garapiñadas. Sí? Sí. Bueno, pues despois deixoche comer unha. En serio? Sí. É unha feira, mira, eu cando ia ao San Froilán, ainda vou a Lugo, sempre compro garapiñadas. Sí, pero antes comías garapiñadas, ahora tomas cuba libres. No, tomo tamén garapiñadas, que me gustan moito. Entón, se me das un par delas, pois... Pero seguro que era outro... agradecías. Eran de noces? Eran de noces ou de amêndoas. Ah, sí? Sí. Bueno, pois hoxe amendas non teño, cañotas. Bueno, pero noces sí. Despois deixoche probar unha, vale? Perfecto, Mira, estou mesturando un pouquiño de agua con mel, Auga con mel, un simplemente. pouquiño de mel Vale. para... É unha receta super sinxela, mira, faise con auga, mel e azucre. Perfecto. 100 gramos de azucre. Azucre leva bastante, polo que veixo. 100 gramos, sí, 100 gramos Bueno, de para azucre. facer, claro, para caramelizar todo. Claro, mira, aquí vamos a facer un Ahí está. pequeno, un caramelo, Sí. un xarabiño, e despois vamos a ir pouco a pouco añadindo as noces e mesturando todo. Vale, co caramelo de sempre, hai que ter moito tino, Eso é. xente da casa, Tino porque que o non se caramelo queima moito. Eso é, sí. Entón, tede moito tino, cando fagades esta receita, que a tedes que facer, Sí, tede moito porque tino, é moi sinxela, Sí. Moi sinxela e pos nenos, como decías ti, é moi... Aos nenos é gusta moi moito. resultona, moi xugosa. Gustoume moito o que dixo Celia, que ela fai receita medida de yogur.
Sí, e os biscoitos tamén. O biscoito medida de yogur, eu creo que a medida de yogur é algo que temos institucionalizado na reposteiría, non? Sí. Algo moi típico. Sí, porque ademais yogur hai sempre aí nas casas. Correcto. E sobre todo iso empezou co biscoito de yogur. Ah, empezou por iso. Claro, o biscoito de yogur, primeiro vai levar o yogur, despois xa con esa medida... Ah, vale, vale. É curioso, é curioso. Pois Non hoxe... hai ningún recetario, colles xa tes na cabeza. É verdad. Unha, dúas e tres. Claro, É xa moi colles as rápido. medidas e xa está, non? Claro, non tes que moitas veces que dá pereza na sobremesa se ir a buscar a receita nun libro, seguir os pasos e tal, e con esa Pero con iso non... receita Pero xa ti está non na vas, cabeza. non vas a utilizar a medida de yogur. No, Pois pero veña, bueno, pero esa receita pois útil... po teu lado, po teu lado. Déixeme aquí con Xulio. Ela, que non utiliza medida de yogur. No, ela mide todo, ademais, mide todo sempre. Sí, mide todo. Por eso Bueno. salen ben as cousas. Eu non mido, mira como vai. Últimamente mal. Estamos garapiñando hoxe noces, non voltas co prato, pero Xulio, ademais de botar Ahora mel, botelle dúas auga folliñas e de azúcar. menta para darlle un toquiño así, Ah, amigo. para matizar un pouquiño tamén o garrapiñado, vale? Que Mira, guai. como ves, xa empeza a dourar. Sí. Doura moi rápido porque o mel axúdalle. Sí. E hai que ter tino de que non se queime, non? Eso é. Porque se che pode queimar de maneira moi rápida. Entón, como che dixen, era 100 gramos de azúcar. Sí. E aquí teño 200 de noces, vale? O doble. de noz que de azúcar. O dobre de noz que de azúcar. Anotamos, E agora, simplemente botámolo Hola. aí, e con unha espátula, que xa temos aquí usada, Vaslle dando voltiñas. vámolo enchoupando todo deste xarabe e deixamos que reduza un poquinho a auga. Claro, é que agora mesmo acábame de vir un recordo desbloqueado, porque cando estás na feira e vas comprar as garapiñadas, moitas veces están somos as mulleres que están traballando e están lle dando así voltiñas. Claro, están dando voltas co caramelo aí, bam, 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 bam. Claro, para que se empape, ves? Claro, Empapas claro. enseguida. Entón, agora tan pronto se nos evapora esta poquinha agua que ves aí. Sí, Xa xa vamos a está. estender. Eu teño aí un silpat, que é un material antiadherente, unha silicona, pero sirvenos un papel de forno, calquera cousa. E o que sí que temos que ter cuidado, unha vez que botemos iso aí, é separalas rapidamente para que non se nos faga un bloque. Ah, para que non se peguen todas, Eso non? é, para que vaya unha a endurecendo, unha. eso é, que vaya endurecendo por separado. Pois moi atentos na casa, vale, aos pasos da garapiñada de Xulio, que, por certo, podedes chamar, 664-483419, chamade ao teléfono da Voltas co Prato, porque hoxe queremos receitas con noces, e se tedes receitas de garapiñadas, eu, persoalmente, tamén as acepto. E recordade que damos 50 euros dunha vez e 50 doutra. Marchamos ca nosa queridísima Merchi Rodal. Aí estamos. Hola, Merchi. Derretín a manteiga, Moi ben. botei a galleta, que... Espera, claro, ti vas facer unha torta, onte Begoña fixo tamén unha torta, pero de queixo, a base é igual, pero diferente. A ver, Non. explica iso. Porque eu creo que onte Begoña, na súa receita, verteu a manteiga sobre a galleta, e ti vale. está facendo ao revés, non? Si eu verquín a galleta sobre a manteiga. Pero eso non afecta en nada, non? Non creo. Vale, E agora, puxenlle un papeliño por baixo o molde para que Ajá. despois sexa máis doado de desmoldar. Estoulle poñendo a galleta xa. Vale, Imos presionar ben moi ben. e podes usar a galleta que máis che gusten. Eu aquí mesturei unhas galletas blandiñas destas grandotas de desayuno, unhas que teñen un toquiño de canela. Porque vai quedar moi ben. Claro, porque despois sempre é curioso que cando comemos unha torta, por exemplo, a torta da avoa, que é super mítica, e leva por debaixo a galleta. A galleta é moi importante. Home, claro. Porque a xente despois di, esta galleta non sabe nada, pero se a galleta está boa, parece que a torta Sí. ten un nivel máis. Sí, Non? sí, Somos así subes un de nivel coa Somos galleta. un pouco tiquismiquis co tema da galleta. O que non sei é se a convidada será tiquismiquis coa galleta. Levo o molde para que refríe na neveira, para que Métela endureza, na neveira. Para que endureza a manteiga outra vez e quede a base máis presionada, vale? Pois veña, Mellor. leva e vamos chamar... Ai, está aquí, perdón. Pensei que estaba do outro lado. Opa! Abre e eu meto. Metes aí. Base sinxela, rápida e que con cousas que temos na casa, manteiga e galleta. Moi ben, pois chegou o momento de chamar a nosa convidada, que pase, por favor, Celia de Vilalba. Un aplauso para ela. Celia, ven por aquí conmigo. Que tal, como estás? Estás ben? Sí. Vamos ver as garapiñadas de Xulio, que teñen un aspecto maravilloso. Mira, bótate pa diante aquí, contra a mesa, contra a mesa. Mira, estou na separando máis rápido que dou, porque non quero que se me faga un bloque. Porque se non pegan. Sí, Ves, para que estas xa se- están sí. separadiñas, Ten boa para que pinta, sean sí. fácil de... Isto é que endurece, que dá unha película crujiente por fora da noz, Sí. e non lle afecta Como nada non ao te sabor a- desvida, vanche quedar todas pegadas, No, Xulio. non quedan. O que pasa é que teño pouco espacio. Oiches, Celia, a min fixome gracia que este nin caso che fixo.
Sí, Bueno, eu estou usando as noces. Está ben. Por lo menos usa as noces. Claro, eso, eu uso as noces, verdad? Tens razón, por lo menos usar as noces. Se van quedando soltiñas e agora hai que deixar que refríen. Moi ben. Vale. Entón, agora simplemente deixelas aí, non? Deixo que refríen, si, levalle igual 20 minutiños, teño que facer un poquinho de maxia para que estén ben frías, porque senón levalle o caramelo igual está a 120 graus cando botamos aquí e levalle un tempiño. Sí. Celia, ti eres de garapiñadas, gustan, ou non? Sí, a mí gusta todo. Ah, sí? Sí. Absolutamente todo? De noces, de almendras, de cacahuete, do que seña. Ah, toda a lambonada así, máis o froito seco, lambonada, sí, sí, non? Vente sí. un poquinho pa aquí comigo. Mira, Gústache todo? Gústame todo. As fillas además van levar unha cremiña con queixo, con jengibre, con vainilla, con azúcar. Eres lapidera? Sí, un pouco. Entonces, botámoslle todo azúcar. Todo azúcar. Bueno, pues non lle contes máis. Non che conto máis. Non lle contes máis, que quero que vaya ela descubrindo pouquinho a pouco. Vente comigo, Celia, vamos ver o de Merchi. Vamos ver o Merchi logo. Ai, Merchi, como che chamou a señora esa que chamou un día? Como dixo, a mestra tarteira? A mestra das tartas ou algo así foi? Como? A raíña das tartas. A raíña das tortas aquí, do programa. Bueno, pois hoxe temos a raíña das tortas facendo unha torta. Así que imos ver. Que raro tamén, Hola, Celia. Hola. Teño a base de galleta na neveira resfriando. Espera, non me digades máis. Vale. Señoras e señores, Merchi ten aquí leite aromatizando, pode ser? No. Case. Pero está aromatizando. Está aromatizada. Ah, vale, xa está aromatizado. Leite con azúcar e con reladura de limón. Que me estás contando, Merchi? Entón, que diferencia hai co que dixen eu? Que non estamos no proceso. Botelle un poquinho de reladura de limón. Normalmente, cando aromatizamos o leite, o que facemos é quentamos o leite, poñemos aí os aromáticos. Vale, botou o aromático, pero non o quentou. Vale. Bueno, mira, Vale, na miña torta aquí hai 250 mililitros de leite, hai 200 gramos de azúcar e agora vai haber tamén unha cullerada de mel. E hai un pouco de reladura de limón. Ah, vale. Hai tamén 2 culleradas soperas de maicena, de fariña de millo refinada, para que esperese un pouquiño. Agora imos fervelo, para que espese a cremiña, e despois tamén imos botar estes 3 ovos. E isto non o tens que poñer ao lume, polo que vexo. Agora vou fervelo, porque como leva fariña de millo, temos que fervelo para que espese. Vale. E despois botámoslle os ovos e as noces. Ese vai a ser o recheo que despois levaremos ao forno coa torta. No forno, a verdad que... Celia, non sei como vestí, Eu vexo ben. Sí? Sí. Ten boa aspecto, non? Sí, ten bo aspecto. Si tes que quedar cas garapiñadas ou coa torta de Merchi, con que quedas? Así de primeira, sin probar. Mas as noces teñen boa pinta. As garapiñadas, non, de Xulio? Ai, pois ao mellor hoxe a raíña das tartas non é tan raíña. Xa veremos. Xa veremos. Vamos dar un aplauso a Celia de Vilalba e pedirlle que vaya á zona de sufridores que se senta ali, vale? Un aplauso para Celia que está connosco na Voltas co Prato hoxe. Ai. Creo que imos falar con alguén de Teo. Imos alá. Eladia, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Muy ben. Estás ben? Pois sí. Sí. Oi, te senteu por curiosidade, como lle chamades ás noces? Noces. Noces, verdad? Sí. Porque Xulio en Silleda son Crouchos. crouchos. Ti escoitaron algunha vez? No. Ves? Por de Silleda a Teo tampouco hai tanta distancia, Está máis cerca Arzúa. Por eso mismo. Debemos estar moi centrados co tema do queixo. Eladia, ti eres de comer garapiñadas ou non? Pois sí. Sí, gustanche. Cal é a que máis te gusta? De noz, de, non sei, de abelá, de que? A da Bellán. Ai, a de abelá, Bueno, pois temos que facer un día. Que curioso. Un día fagos as Eladia. Pois Eladia, tes que vir un día e traer unha receita con abelás, que esa non a fixemos, É verdad. Tens que vir un día, Eu non a sei facer, Bueno, pero non te preocupes, que trampeamos, a ves un día, ti non te preocupes. Quen crees que vai gañar dos dous? Ai, está un poquinho complicado, Xa. Porque o de Xulio está moi bo hoxe, Sí, ten bo aspecto de Xulia, a verdade é que sí. Oxe, non, Eladia. Oxe. Bueno, Eladia, moitas grazas por chamar e queda vendo o programa, vale? Vale, gracias. Veña, un bico. Chao. Chao.
Deixamos a base de merchi na neveira e Xulio anda aquí machucando a súa base tamén, non? O que é iso? Sí, é parte da base, sí. Parte da base? Sí, Moi ben. pero ti agora vas a falar, Sí, non? eu vou contarlle cousas... Pois despois conto. Queres que lle conte cousas a Galicia? Por favor. Sí. Vale, pois vamos lle contar cousas a Galicia, porque no Gais, no Ceda, Nogueiras, a abundancia desta árbore en Galicia maniféstase tamén na nosa toponimia. Témolas aquí e acolá, porque sempre as valoramos moito. Polo xeral, as noces apáñanse no outono e póñense nunha morea para que podreza a casca exterior que é verde. Outra opción, se non as temos na casa, é mercalas. E así xa as podemos comer con pouco de pan, mel, marmelo ou con figos, por exemplo. Calquera opción é bárbara. En reposteiría tamén se empregan de sempre. Son deliciosos os biscoitos ou pans de noces, pero é certo que non teñen o mesmo prestixio que as amêndoas. Cousa bastante curiosa. E sí, temos Festa das Noces en Baiona, alá polo San Cosme, e tamén en Allariz, na Festa do Outono. E se queredes ideas diferentes, sinxelas e moi ricas para cociñar coas noces, estade atentos ao programa ou consultade, como non, as nosas redes sociais. Sabedes que aí, en @avoltascoprato, temos penduradas absolutamente todas as receitas, @avoltascoprato. Seguídenos, por favor, que eu creo que xa pasamos os 3000 e estamos encantadísimos de que nos sigades. Vamos ver que fai Merchi, porque estaba atento. Escoito algo por aí. Ai, que fas? Mira, temos aquí o leite, co azucre, Sí. o mel, a reladura de limón e as 2 culleradiñas de fariña de millo refinada. Vos non nos estabades vendo na casa, pero Merchi, cando bate, move o cuiño. Fai, dalle así con estilo. Dalle aí. Fai así cando está batendo. Non sei por qué. Mira, dalle, que se ve. Ai, mira. Fas así. Sí, é No, curioso. nunca me dixera. Sí, pues ese é un estilo propio. Un estilo propio do morroso. É así. Levaba... Doulle con amor. Levaba un pouco de leite, reladura de limón, Azucre. botácheslle tamén Fariña de a millo, fariña de millo. e o mel. E o mel. E agora vas engadir os ovos. Sí, 3 ovos ben batidos. Vale. Recordamos que este é o recheo da torta de Merchi, Vale. 250 mililitros de leite, 200 de azucre, unha cullerada de mel, 30 gramos de fariña milla e 3 oviños. E as noces. Deixei as máis bonitas aquí, para despois mollalas en chocolate. E as demais as machuquei ben machucadas, Moitísimas noces, Aí. para despois estas están ben machucadas. Isto é o recheo, vale? Leva un montón de noz. Canto aí? 100, 200? Eran en total 200 de noces e aquí que habrá 30. Vale. O sea, 150, 170, non? Por aí máis ou menos vai Sí. dentro e despois o resto, as máis bonitas... Esas son para decorar. Apartounas, para decorar. Pero que se Veña. poden comer igual, van ir na torta. Sí. Non vos preocupedes. Que precisas? Eso, Vamos a sacar eso que hai aí. Queres que cho colla? A base da Vale. galleta, Ala. polo frío xa está máis duriña, Vale. e agora imos verquer Vale. A ver. recheo sobre a base. E agora ten que ir ao forno a 180 grados media horiña. Está moi boa pinta, O aspecto é moi chulo, é verdad? Está moi rico e é un pouquiño diferente, sabes? Sí. E isto, claro, isto vai hinchar moitísimo, vai subir, non? Vai, sí, subir un pouquiño. Vai subir un pouquinho. Tampouco Entón- moitísimo, non vai sair do molde. Entón, agora o seguinte paso é o forno, Que non? veñas comigo ao forno, se Vamos pode ao forno ser. con Merchi Rodal. Veña, vamos aquí. Merchi, opa! Aí vamos. Canto tempo queres? Media hora a 180 grados. Terás que Media facer... hora a 180 grados. Son... Que son queres? Ah, Para a media hora. un can. Un can. Hai can. Ese. Sí, hai can. Vale. Merchi maravillosa, non sei que acompañamento llevar facer. Vou O chocolatiño. chocolatiño. Vou ferver esa nata, poñela por riba dese chocolate picadiño e despois ese chocolate vou a utilizalo Para para mollar mollar as noces, estas ricas noces. Que maravilla. Pois marchamos con Xulio Mato, veña. A ver que maravilla nos ofrece el. Mira, eu siguen arrefriando as noces. E aquí xa empecé ca miña salsa, pero antes quero facer outra cousa. Que? Podo comer unha. Despois, se te porta ben. Escoita, déxeme que che conte, Vale. que teño a tixola ao lume. Mira, Vale. aquí teño un pouco de leite e azúcar. Sí. Vale? Entón, vou no agitar fuertemente Sí. para conseguir espuma. E con esa espuma vamos facer unha telliña. Espera, vas facer espuma cunha botella de auga? Sí. Unha botella de agua, pero sin auga, con leite. Claro, con leite. Entón, Con unha tamén- botella de auga, bota un poquinho de leite e vai facer espuma. Claro, E ca espuma indes. vas facer É un pouco de unha azúcar. tella. Eso é. Vou intentar, a ver o que sale. Vale. A ver. Mira, Está moi boa, está boa, verdad? Sí que está boa esta aquí. Esta Da aquí. piñada.
Como se chama a preparación que fai Xulio coas noces? Garapiñada. 50 euros en xogo. Está riquísima, eh? 50 euros en xogo. 664 4834 19. Como se chama a preparación que fai Xulio coas noces? Garapiñada. Moi ben. Mira, ves? Estou botando a espuma. E vamos deixar que se cociñe aí. Isto vai ser unha tella Vamos a intentar que salga unha tella de aquí. de espuma de leite Eso, vamos a deixar que se cociñe. Eu arrisco. con azúcar. Isto é cociña en directo. Se sale, triunfo. Se non sale, pues pásame como siempre. Non pasa nada, home. Nós queremos igual. Vai haber que facer unha A ver, un Galicia que segundo. pensa? Que vai sair ou que non vai sair? Podedes quedar vendo a voltas co prato porque ides a ver nuns minutiños. Eu aposto a que non. Vale? Ti apostas a que non, sí. Non, eu aposto que sí, porque sempre... Xa veixo que che está como saindo, por eso... Pasa que se queima un pouco, Non lo non? veo, Rick. Non, estáselle queimando. Vámoslle preguntar a xente de Cambados a ver que nos di. Rocío, que tal? Boa tarde. Boa tarde. És de Cambados, non? Sí, Oiches, que pensas da tella esta que está facendo Xulio? Eu creo que non lle sae, eu penso que sí. Se non sale a primeira, vai salir a segunda. Eres demasiado positiva. Eso gustame, Exactamente. que sexes positiva gustame, pero eu creo que se lle queimou a primeira. No, ten que quedar así. No, para- vai a intentar. Vai intentar. Ai, Rocío, eres de comer garapiñadas, ti, ou non? Sí que nos gusta, sí, a verdad. É que están tan ricos, de verdade, Sí, Ai, sí. mira, vouche intentar dar 50 euriños. Como se chama a preparación que fai Xulio coas noces? Garapiñada. Moi ben. Moi ben. 50 euros que marchan para Cambados, fermosa vila, Que bonita é Sí, a Cambados. verdad que sí, muy bonito. Non vivo aquí, pero non son de aquí, a verdad. Pois escolliches un sitio bárbaro para vivir porque é moi Sí. bonita. Mandamos un bico Sí. enorme. Vale, moitas gracias. Peña, chao. Bico para ti e Chao, para a chao. xente de Cambados. Bueno, A ver, a Mentres tella... intento que sacar a tella, E vou mentres preparar a crema. intenta arranxar o desastre que fixo, Eso, Xulio vai nos contar boca outra cremiña. cousa. Mira, aquí teño un poquinho de xenxibre, un poquinho de vainilla, leite e azucre. É que fixeches con todo iso, mesturar simplemente. Simplemente Pam, pam, mesturalo. pam, pam, E vale. agora aquí teño un queixo cremoso, e vámoslo integrar aquí, e vamos ter unha cremiña de queixo, vainilla e xenxibre. O sea, vai ser unha Que crema. esta sí que vai salir, fijo. De queixo, xenxibre e vainilla Eso, para acompañar as garapiñadas de noz. As garapiñadas. Oxe Entón, teño aquí unha que ir con poquinha Xulio, galleta, perdón. mira, teño aquí unha poquinha galleta tamén que moín, e vou mesturar. Non me escoitaches, No, dixen. no. Dixen, hoxe teño que ir con Xulio. En serio? Dixen, hoxe teño que ir con Xulio, sí. Qué bonito, cañota. Eso que bailar mal, se bailar ben xa eras... A crema eu Pues, creo que... Que tampouco, non? No, que pode estar moi rico, non? Ah, A crema eu creo que sí, porque o Sí, levar... sí. Sí, o levar o queixo, crema, xenxibre e demais... E a tella ainda vou vainilla. intentar sacala, Ti crees? Vou intentar. Pero ti crees que isto que o podes arranxar? Vamos a ver. Ou terás que facer outro? No, vou intentar Porque esa. isto quedoulle un pouco... Vou intentar esa... Non sei eu, Bueno, ti sempre dis, sempre... Mirad para aquí, mirad como lle quedou isto. Que lle vai ser isto? Estás enseñando as miñas... As túas debilidades, sí. Bueno, esta está. Querela probar? Sí, por favor. Veña, proba aí. Facemos cociña en directo neste programa, sí. Se lle queima a tella, queimouselle. Que non se queimou. A ver. Está Esa está buena, non? Boa, boísimo. Está moi boa, Merchi. Tranquilo. Estou Vou falar co tranquilo. público. Estou tranquilo, pero a ver se deixa cao. Ti queda ca tella, eu vou falar co público. Bueno, Vale, sin tella é o postre igual, Vale, ti queda ca tella, eu vou falar co público. Vamos con Celia, a ver que nos conta. Celia de Vilalba, que está con nós. Un aplauso para vos, que vides todos de Vilalba. Tivestes que vir, mima. Ai, Celia, como estás? Bueno, Ben, sí. anda Xulio apurado, Bueno, pois habrá que probar o que fai. Sí? Sí. Ti crees que vai estar bo? Eu penso que sí. Sí. Ainda centella. Inda sin tella, sí. Na que sea queimada. No, pero a crema, eu acabo de Sí. probar, a crema está moi boa, Ten boa pinta, ten. Si che gusta, vos que tedes ali o San Simón da Costa, so de xente de queixo como a nós en Arzúa, Sí. tens que saber que unha crema de queixo iso é, Sí, sí. esa é maravilla. Sí que é verdad. Sí. Ou non? É o da torta de Merchi, che Bueno, parece? boa pinta ten, pero hai que ver, a ver, hai que Xa. probar. Ti, a min tenme pinta de que ti non és de falar, és de papar. Sí, Sí. sí, sí. Mellor probar... Lamatadas. Sí, mellor probar antes que... Sí. Mano, Bueno, a ver que pasa. A ver que pasa, eres ti que non decide. Bueno, Mano. Dámosle un aplauso a Celia que está con nós hoxe no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio. Vamos con Xulio. Xulio, creo que tens que empratar, non? Sí. Centella. Pero esta vez decidín que vou apretar sin tella. Vale. Vale.
Decidíchelo ti. Prometo que en TikTok vou demostrar que sale. En que? En TikTok. En TikTok. En TikTok. En TikTok. Entón, mira. Arroba Voltas co Prato, por Eso, certo, No noso TikTok, Xulio acaba de prometer, pon a mão no corazón, Máis cedo que tarde. acaba de prometer máis cedo que tarde que vai facer a tella. É que sale. É que O pasa sale. que isto é así. Podedelo ver no noso TikTok, arroba Voltas co Bueno. Prato, aí estará. Mira, a galleta machucada e Vale. as propias Noces. as propias noces, vale? Entón facemos unha Non pode base. cantar o can? Ah, queres que cante o can? Ese. Xa cantou o can, xa cantou o can. Vamos sacar isto a Merchi, por favor. Ai, Dios, ai, mi madriña, mi madriña. Veña, arranca, que quedo con Xulio aquí mentres en prato. Arranca, muller. Veña, contame, entón, botaches un pouco de galleta machucada, A galleta noz machucada, machucada. ahora Ai, vamos a poñer esta cremiña que está estupenda, Buah. que é unha lástima que non teñamos a tella era sobre todo un tema de volumen. Sabor Xa. non lle iba a aportar, Buah. Sobre todo, sabes que me gusta a crema? A textura. A textura que ten, Claro. porque está cremosa, me chamase Mira. crema, pero está cremosa de verdade, que moitas Entón veces temos- probas outras cremas e non, pois esta está moi cremosa. E despois temos a cremiña e a protagonista do día, que é a noz. Aí está. Unhas garrapiñadiñas. Vamos dar un aplauso a Xulio Mato, que é maravilloso, é unha pasada. Sin Como tella, cociña. pero sin tella. Eres un crack. Sí. Eres un crack, Sería un crash en salir á tella. Bueno, Así, non sei, pero non pasa nada. Xulio rematou, así que vamos por Merchi a ver como emprata ela. Vamos para lá. Merchi, como vas? Hola, que Puxenlle un guai. pouquiño de unha neviña de azúcar moído. Que guai. E fixadevos aquí, que, mire, o que está vendo a xente na casa son as noces bañadas en chocolate. Unha noz, eso Claro. é unha mestura de nata con chocolate. Ajá. Mollamos a noz. Teño que probar? Como que teño? No, en plan, foi como, teño que probar. Non é problema ningún, pero mentras probo podemos facer a pregunta de concurso. Veña. Vamos alá. Quen fixo hoxe noz ou torta de noz? Por 50 euros, 664 48349. Quen foi? Merchi Rodal. Merchi Rodal. Quen fixo hoxe torta con noces? Merchi Rodal. 664 48349. O teléfono da Voltas co Prato, chamade que hai 50 euriños en xogo. Celia. Celia. Vente comigo. Eu mentras tanto vou comer. Riquísimo. Está bueno. Celia, está riquísimo, Bueno, Esto. pues Vente conmigo. Vamos a verlo. Vente conmigo. Vente por aquí. Sí, sí. Ponte aí que é o teu sitio. Xa que vou ir buscar unha culler. Jolín, qué pinta ten isto. Ai, non nos daba tragado do rico que estaba, Celia de Vilalba, vas ter a sorte de probar o que temos hoxe aquí, garapiñadas con noces, ou garapiñadas de noces, máis ben que fixo Xulio, con esa crema de queixo, e por outra banda temos a torta de Merchi, que algún día sairá do prato grande para o prato pequeno. Ti podes, Merchi? Veña. Non te poñes nerviosa como te poñes normalmente? Buah, que pinta máis rica, Merchi? Aí vamos. Veña, vamos Sí, a sacar sí, do sí. medio. Ademais, mel e noz sempre casou ben. Home, claro. É igual, Queixo. é igual que co Queixo. queixo tamén, claro, o sea, sempre casa. Por favor, Celia, cando queiras podes ir probando xa o de Xulio Mato que nun Bueno, momentiño pues, vas ter vamos a tamén o ver. de Merchi. Vai dando aí. A crema, bueno, vai che encantar. Xa xo dixo eu, Sí, sí. E tens que comer de todo. Vamos alá. Está moi rica. Sali de sala, de sala. Xa non sei o que dixen. Seli de sala. Que tal? Boa tarde. Sali, Sali, no, sali. Como? Sali de Sada, perdón, Sali de Sada. Sí. Como estás? Sí. Muy ben, e ti? Moi ben, encantado de falar contigo, ainda que me confunda co nome, eu encantadísimo de falar contigo. Igualmente, gracias. Vexo vos todas as tardes. Moitísimas gracias, Ali, de verdad. É todo un placer que nos vexades. Mira, por 50 euriños, quen fixo hoxe unha torta de noces? Merchi Rodal. 50 euros que marchan para Sali de Sada. Moi ben, moi ben. Moitísimas gracias. No, gracias a ti. Quen crees que vai gañar? Eu son moi larpeiriña e eu creo que vai ser Merchi. A ver que é o que pasa. Vente un día por o programa, vale? Vale, Veña, gracias. un bico grande. Bueno. Chao, Un chao. biquiño para vos Chao, chao. tamén. Chao, Vamos chao. a la Merchi. A ver. Ai, Celia. Está Celia probando a segunda receita, a de Merchi. Por un lado temos a de Xulio, esas garapiñadas de noces, con esa cremiña centella.